Eu son Daniel González Atanes e son un dos xerentes de Frigoríficos Arcos, que comercializamos a marca de pulpo cocido a Pulpeira. Bueno, pois nós comenzamos porque víamos as actividades que o clúster organizaba, dende misión inversas a cursos, e nos pareceu atractivo, estábamos participando algunhas sin ser socios do clúster, e cando vimos a posibilidade de podernos facer socios, pois nos fixemos. Nun principio buscábamos eso, tamén darnos nos a conocer máis, non? E por formar parte dunha asociación onde hai moitas máis empresas con moito potencial do sector da alimentación aquí en Galicia, pois nos aportaba xa unha visibilidade que non tiñamos, non? Ter esa visibilidade, e despois o que nos aporta é coñecementos, dende explorar mercados a coñecementos a nivel técnico de temas de producción, etc. E tamén pois visitas a feiras e demais. Creo que aporta algo que para min moi importante, que é a unión de empresas que nos dedicamos ao mesmo, aínda que sean en sectores diferentes, non? No mar, agropecuarios, pero formamos todos parte dun sector que é a alimentación. Entón, esa unión nos aporta forza, e nos aporta visibilidade, e nos aporta desarrollo e innovación. Os premios os vexo como algo moi interesante de cara a calquera empresa que queira dar maior visibilidade ao que fai, de cara aquí en Galicia e fora de Galicia, e que a propia asociación, xente con relevancia, che otorga este premio, un premio á alimentación por innovación, exportación, o que sea, pois me parece un dato moi bo para calquer produto. Un clúster que penso que está medrando día a día, que cada vez fai máis cousas máis interesantes de cara ás empresas, de cara aos produtores, que somos nós, que está facendo unha moi boa labor, que está moi ben dirixido, e que nós, teñemos que participar aínda máis nas actividades e nas accións que nos propoñen. O futuro, pois con optimismo, pois aínda vivindo unha época moi complicada e moi difícil, a alimentación sobre todo que sale daqui de Galicia, que é unha alimentación de produto realmente bo. Eu creo que calquera que asocie Galicia, asocia un produto de calidad, pois o que nos dá un futuro para min esperanzador e moi optimista, porque é moi valorado fora de Galicia todo o que somos os produtores galegos. E entón, para min creo que ten que ser bo o futuro.